Hola a todos. Aquí está Noé. Hola. Hola, ¿qué tal, Andrés? Ven. ¿Podéis decir si se nos escucha bien, si hay algún problema antes de que... Correcto, ¿escoita se ven? A ver qué día xente. Bueno, contame qué tal, cómo andas ti. Pois ben, moito lío. De feito, antes que estabas me escribindo, e che dixen, estou nun curso, un tema de clube de ciencia, que non paramos. Aquí, o profesorado, estamos a todo. Qué guay, qué Clase, guay. sí. Así que, ben, seguimos Sí, formándonos. Dime, hay dime. que estar incluso en cuarentena. Exacto. Albert, se queres ir solicitando para que xa quedes despois, pois podes solicitarlo xa, e se non, Non. pois bueno, É cando... que o que pasa é que se vai conectar tamén dende a rede, entón ten que esperar a que remate eu. Ah, vale, perdón, vale, logo Sí. perfecto, xa pide cando, Claro, cando marcha. nada. Vale. Entón, contame, como levas ti o de teletraballar no cole, que como se fai iso? Bueno, pois as primeiras semanas un pouco caótico, supoño que como en todos os centros. Pero vamos, estamos aí. Bueno, eu sei de compas que as primeiras semanas, pois como a min, é que era un non-stop, 24 horas, sábados, domingos, festivos, pasamos unha Semana Santa aí dando callo todos os días. Informes de inspección, vamos, foi increíble. Agora empeza a normalizarse, pero... E despois eso, clases virtuais, eu puxenme as pilas facendo vídeos, merquei un croma e vamos aí a tope, sí. Entón o que che digo, aprendendo. Sí, sempre hai unha oportunidade, non? Para pa reciclarse un Sí. pouco, poñerse con... Sempre deixamos aí un pouco por preguiza. Sí, Pero, joa, o exacto. croma é ideaza. Sí, moi ben, moi ben. Empecé facendo vídeos así un pouco chorras e despois digo, jo, é que estáse vendo o fondo que non me interesaba. Entón, nada, merquei un croma, que é eso, unha tela verde. E menos mal que o meu ordenador ten o programa xa de vídeo e pouco a pouco pois manexando esas técnicas, non, de vídeo. Pues qué guay. ¿Y esto Sí. de que agora sei que xa non volvemos ata setembro, que cambiache moitos plans ou xa Bueno, eu estaba... a verdade non sei se é porque son negativa ou realista, pero como que xa me facía idea. De feito, comentei no con máis compas e un pouco é a idea que xa nos imaginábamos que iba a ser, non? Xa. Porque sabemos que No. temos alumnado 30, 30, 32, 34 alumnos e alumnas por aula, entón aí a distancia é imposible. Claro. A ver, supoño que tocarán eso, reunións estas mañás para acabar de pulir o a coordinación entre todos, pero bueno, Sí. espero que xa nos poñamos co horizonte definido y esta última Correcto. temporada que quede, pues facer o mellor posible para que, bueno, non se desconecten o mínimo posible os rapaces y a por Sí, todas. correcto, exacto. Pois, se che parece, eu creo que podemos ir comenzando xa, que xa temos Sí, ambientillo por aquí, 50 persoas sí. case, así que venga convocatoria, gracias por Sí, muy bien, sí. esta Sí, iniciativa. gracias a todo el mundo por estar aquí escoitándonos y viéndonos. Y nada, entón empézome a presentar eu, por si alguén chegou aquí un pouco de rebote. Son Andrés, son membro do Club de Lectura da Rede de Bibliotecas Públicas da Coruña, o Cuiruña. E entón, nesta tempada de confinamento, pois os distintos integrantes, pois cada semana estamos facendo distintas actividades e directos de Instagram, pois eso, sobre todo tendo así conversas con persoas un pouco que nos poden aportar cousas interesantes, non? Entón, hoxe temos unha doble entrevista, como sabedes. En primeiro lugar, imos estar con Noemí Díaz e despois imos estar con Alberto Roca. Ambos son integrantes da recén creada Rede Educativa de Apoio LGTBI que Plus de Galicia. Vale. Entón, imos comezar agora con Noemí, que ela, pois bueno, é profe en Eusebio da Guarda, é profe de Bioloxía como a min, e tamén Plástica, porque é enxeñeira de Montes, non? Sí, correcto. E entón, hai un par de cursos, está ali no Eusebio da Guarda, e ademais disto, pois tamén eres, bueno, eres como a voceira, non? Un pouco representante do grupo de proximidade Aquí na da Coruña. rede en...
E tamén participas como voceira, ¿no? Corrixime se me equivoco, de Les Coruña. Sí, sí, son integrante de Les Coruña tamén, sí, da Asociación de Mulleres por la Igualdad de Visibilidade Lésbica. Perfecto. Entón, pois, comezamos xa logo aquí a Inquisición. Eso, entramos en materia. En primeiro lugar, gustaríame comezar, non? Preguntándoche como ves ti un pouco así en xeral a rapazada do instituto, o alumnado actual, con respecto a como eles ven, viven, non? A diversidade sexoafectiva e de xénero. Como os ves? Igual, temos postas igual de base expectativas neles ou todo o contrario, que nos sorprenden? Como os ves ti? Pois, a ver, eu penso que comparado como éramos nós, son como, o sea, teñen máis abertura de mente, non? Como máis fluidez no tema da afectividade sexual e identidade de xénero. Hai moito alumnado, de feito, que se identifica como bisexual. Entón, é que non se pechan portas, non? Ademais, teñen acceso ás redes, entón, en calquera momento, co móvil, poden consultar pois, o que están a sentir, as súas emocións, non? Entón, pois, les facilita. O que pasa é que isto tamén ten unha doble vertiente, un problema, non? Que a información está como moi polarizada. Entón, por unha banda, poden atopar pois, información que lles axude, pero por outra banda, hai mogollón de información moi crítica e moi dura, que xa sabemos hoxendía, sobre todo con isto da extrema dereita, non? Entón, de por sí a rapazada non ten prexuizos, os prexuizos van xurdindo, mayoritariamente polo que escoitan na casa, pero bueno, que escoitan por aí. Entón, pois ben, esa é a nosa labor, non? Erradicar eses prexuizos desde o principio. Claro. E especificamente o alumnado que forma parte do colectivo, non? LGBTIQ+, que necesidades detectas ti, non? Que precisa que queremos abordar todos como sociedade, diría. Pois igual que antes, quero dicir, son as mesmas necesidades que tiñamos nós, non? Eu de adolescente pois tiña necesidade de ser referentes, non? De sentirme identificada en alguén. E hoxe en día eu penso que siguen votando de menos iso, porque aínda que teñen as redes sociais e hai youtubers, influencers e demais, pero que votan é esa persoa, non, de carne e oso, que vexan e digan, ah, pois mira, unha profe lesbiana, como yo, ou, non, que é do colectivo, pois ese referente, porque de feito, no momento que o saben, pois cambia esa cara, non? Entón, pois eso, que a necesidade básica é esa, de non sentirse bichos raros, de normalizar, de, pois eso, de integrarse, non, como normal que é. Claro. E entón, vinculado con isto, como valoras tú a importancia, non? De que o profesorado, digamos, ese paso adiante, non? De recoñecernos como membros do colectivo diante de, pues, bueno, sobre todo do alumnado, non? Pero tamén dos compañeiros. Como ves isto de a saída laboral que chamo eu do armario? Sí. Bueno, pois pues, eu vexo fundamental, claro, o que comentaba, non? Que o noso alumnado necesita onde reflectirse, necesita verse, non, reflectido noutras persoas. E é básico, nós como docentes que deamos ese paso. De feito, é que eu podo entender que é difícil, non? Pero si é difícil para nós, que somos persoas adultas, que temos a madurez, que podemos enfrentarnos a determinadas situacións, imaginemos como pode ser para o noso alumnado, non? Moitísimo máis difícil. Entón, temos que tratar de facer ese esforzo. E ademais, por outra banda, pertencemos ao funcionariado. Quero dicir, noutro mundo laboral podo entender ese medo de poderme despedir, podo sufrir acoso, ¿no? Pero nos, bueno, é que a miña experiencia persoal é totalmente positiva. A ver, eu non vou cunha bandeira por aí, pero se falo da miña parella, pois falo da miña moza, non? Entón, dase por suposto. Co cual eu animo, por favor, a todo o profesorado do colectivo LGBT que dean ese paso adiante, que non pasa nada. De feito, é todo o contrario, é super reconfortante. Eu, coas miñas compas e os meus compas do instituto, é que ningún problema, eu falo con naturalidade e é que non atopo nada negativo, non? E con respecto ao alumnado, pois a resposta é maravillosa, maravillosa no momento que o saben, e xa non
o alumnado do colectivo LGBT, que por suposto, sino o alumnado en xeral, porque xa están vendo pois un referente, pois unha persoa do colectivo que pois non pasa nada, normal, como o resto, ¿no? Entón normalizamos. Por eso creo que é básico e fundamental. Sí. Estaba reflectindo agora, vou me salir un momento do guión que tiña, sí. Que tiña. Estaba reflectindo no feito de que igual, claro, nos estamos un pouco sesgados polo feito de que a nosa experiencia docente é aquí ambos en Coruña, en institutos do centro, e claro, que igual esta saída adiante, non, do armario, que é especialmente importante pois cando estamos falando de entornos máis rurais, non? Como poder, pois, de Chantá, onde son eu, de Monforte Lalín, non? Por aí, que igual é incluso máis importante este labor que non nas grandes cidades, está pensando. Sí, probablemente, seguro, seguro, porque teñen menos exemplos, seguro. E podes nos contar logo como xurdiu isto de que distintos profesores e profesoras de distintos institutos se puxera un pouco de acordo para aunar esforzos, non? E facer sinerxias para sacar adiante a rede educativa. Como foron estes inicios? Sí, claro, bueno, pois, como ti coñeces, unha das fundadoras é Ana Ojea. Ela e outras persoas acudiron en 2017 a unhas xornadas de formación en diversidade sexual e de xénero. Entón, nesa formación que impartía a asociación nos mesmas, pois, bueno, pois acudiron X persoas, ¿no? De feito, acudiu bastante xente. E aí denonse conta que pois había como unhas sillas, así, ¿no? Determinadas persoas, determinadas profesoras e profesores que estaban traballando xa a diversidade en Galicia. Entón, bueno, puxeron en común un pouco o que estaban a facer e, pois, estas persoas concretamente, que son Marcos, Paloma, Ana, Denis e Mariló, desde 2017 a 2019, pois, nada, estaban traballando cada persoa no seu centro e compartindo recursos. Entón, no 2019 decidiron dar un paso máis alá e dixeron, bueno, hai que abrirse o mundo e temos que saber que se hai máis xente por aí como a nós, non? E entón, pois, bueno, lanzaron un mini comunicado que non chegou, a verdade, a primeiros do 2019. E despois, en setembro de 2019, dixeron, no, isto temos que facelo máis grande. Entón, enviaron un mail a todos os centros de Galicia. Entón, bueno, mandaron ese mail e, ademais, fixeron un comunicado por Facebook. E entón, aí é cando se fixo un pouco viral, podemos dicir, non? E aí, de feito, é onde eu me enterei. Bueno, eu coñecín a Ana no verán do 19, o sea, neste verán pasado, despois xa vos conto. Pero ese comunicado, non, é ao que acudimos, non, en masa, e de feito respostamos como 100 ou 120 persoas, e ese comunicado nos citaba a unha reunión na Facultade de Ciencias da Educación de Santiago o 5 de outubro. E entón, ala fomos, e nos presentamos 60 persoas que estivemos ali todo o día, comemos xuntas, e de aí, bueno, xurdiron un montón de cousas, xurdiron moitos grupos de apoio LGBT que empezaron a funcionar nese momento, e bueno, e decidiuse aí tamén que a rede tiña que constituirse en algo máis oficial, formalizar unha asociación. E aí estamos, e en eso estamos, están os estatutos xa aprobados, hai unha asamblea pois daqui a 10 días máis ou menos para aprobar eses estatutos, unha xunta coordinadora e poñernos a traballar dunha forma pois eso máis oficial. E podes nos concretar un pouco cales son os obxectivos que nos propoñemos dende a rede? Vale, pois bueno, pois os obxectivos, o primeiro de todos é que temos unha legislación que nos respalda, que nos avala. O que pasa que mayoritariamente esa legislación con respecto á temática do colectivo LGBT non se está a cumplir, ¿no? Non se está a cumplir ni dentro das materias, nin en temas transversais. Como moito en algún centro, entre todos os niveis, pois tocase en algún obradoiro, ¿no? Pero non é algo que se este a cumplir. Entón, o primeiro obxectivo é que se cumpla esa legislación e que se trate a visibilidade do colectivo. Ese sería o primeiro obxectivo. Ademais, outro dos obxectivos primordiais é a formación do profesorado. Porque moitas veces atopámonos con xente que quere traballar a diversidade, pero non sabe como.
Entón, tes toda a vontade do mundo, pero non tes a formación. Entón, ese sería pues, un dos objetivos da rede, non? Que esa formación, que xa está empezando nos CFR, hai algo, pero moi pouca cousa, entón, que, pues, que se incremente. E dende a rede, pois, favorecer esa formación. Outro objetivo sería, por exemplo, que xa o estamos a facer, canalizar recursos, non? Temos unha carpeta de Drive no que temos ordeados distintos recursos que se poñen a disposición da xente da rede. O seguinte paso será crear os nosos propios materiais, non? Para poder compartilos. Despois, outro moi importante sería a canalización de cara á consellería, un pouco como ser un grupo de presión. De feito, xa fixemos varios escritos, ti sabes que participaste, non? Como dixeche que non te escoitei? Que suena lobby isto. Ah, no, bueno, non sei, pois xa asociación, ¿no? Un pouco máis formal. Entón, bueno, eso, un pouco, porque agora cando queremos facer un escrito reivindicativo necesitamos a aprobación de todo o profesorado que forma parte da rede. Bueno, profesorado que na rede tamén hai educadores e educadores, sociólogas e sociólogos, sexólogos e sexólogas, quero dicir, mayoritariamente docentes, pero hai un pouco de todo o mundo da educación. Entón, cada vez que queremos presentar un escrito a consellería, necesitamos esa aprobación de todo o mundo, non? E entón é un pouco lioso. No momento que sexamos asociación, vai ser todo máis sinxelo. E despois, tamén, que se busca? O recoñecemento en horas, e xa como un soño en salario, do profesorado que nos adicamos ¿no? Este proceso de educación en diversidade sexual, que agora mesmo non está recoñecido. Entón, estamos facendo de forma voluntaria, obviamente, porque nos nace do corazón e está moi ben, pero se houver ese recoñecemento, o mellor é motivación para que outras persoas empecen a traballalo. E, bueno, e por último, e quizás dos máis importantes, é pois crear un espazo seguro para o profesorado do colectivo LGBT que para poder, non, para poder abrirse, sobre todo para poder empoderarse, non? Entón, bueno, esos serían un pouco os objetivos principais. Ah, moi ben, moi moi ben resumido en os puntos clave. Entón, agora gostaria de preguntarche exactamente polo teu en concreto, polo voso grupo de apoio no Eusebio da Guarda. Podenos contar un pouco eso, como xurdiu e integrantes un pouco? Vale, pois mira, integrantes somos 8 persoas. Das cales eu son a única do colectivo LGBT, que son lesbiana, o resto son heteroaliados e aliadas, que menos mal, porque necesitamos vos, por favor, heteroaliados e aliadas, unide vos, que isto ten que ser entre todos e todas. Bueno, isto xurdiu, bueno, eu empecéi exactamente a facer o meu grupo de apoio a partir desa reunión que vos contei de orixe do 5 de outubro, que fomos a Santiago, pois eu xa viña cocendo algo na cabeza e o 11 de outubro, que é o Día Internacional da Saída do Armario, fixen a miña primeira asamblea no instituto. E bueno, e isto ven porque, bueno, eu son profe desde fai 3 cursos, vale? Porque eu me adicaba a outra cousa, son enxeñeira, entón traballaba en empresa privada, xestionando personal, e deixeino por vocación, non? Porque eu quería adicarme a isto. E o primeiro curso estiven en FP, e a verdade é que aí pois non vin, non sei, como accións así un pouco de LGBTI-fobia, non? Entón digo, ah, pois isto está superado, non? Non é como cando eu estudiaba que, vamos, que chamábanme de todo, non? Despois pasei, me preparei as opos de secundaria, que e empecé a traballar en secundaria, pois o curso pasado. E aí traballando con rapazada máis pequena, non? Dime conta de que había mogollón de prexuizos e que o alumnado pois utilizaba o típico insulto de maricón e bollera e lesbiana e se insultan coa súa orientación sexual. E digo, pero que está pasando? Eu asociaba que eso estaba superado. Entón, pois, a miña obliga moral, non? Pois dixo, o sea, pensei, teño que facer algo, isto non pode estar así, non? Entón, dentro das miñas clases, empecéi a tocar estes temas, non? Pero de a pouco, o sea, cada vez que vía alguna situación así, pois collía as dúas persoas implicadas e dixo, pero vamos a ver, non? E entón, a razoar, e paraba a clase e vin algo no corredor que non me gustou, non? E tratar un pouco a diversidade sexual, pero, pois eso, dentro das miñas materias de a pouquiño.
pero como que non me chegaba. Entón, coñecín a Ana o verán pasado, no Orgullo de aquí de Coruña, e, bueno, xa, eso, estiven, pues, porque son super fan de Ana Ojea, e despois lanzaron ese comunicado de que se iba a crear a red, e digo, xa está, pero si o que quero facer eu, non? E a la fun. E, paralelamente, bueno, chegou a todos os centros de Galicia a obligatoriedade de ter un plan de igualdade, non? E ese plan de igualdade, aparte de tocar a temática de xénero, tamén toca a temática LGBT, non? E entón, pois, falei coa orientadora do centro, falei coa directora, e lles propuxen que por que non iniciábamos, pois eso, un grupo de apoio LGBT no centro. E, bueno, a verdade é que acollérono super ben, e, pois, bueno, xa che digo, de comentalo, a mediados de setembro, 11 de outubro, estábamos funcionando, co parabén de todo claustro, porque se aprobou mayoritariamente en claustro que funcionara esto, solicitamos un contrato programa, deronnos un orzamento de 1.000 euros, e xa che digo, no meu centro, vamos, funciona super ben. Na primeira asamblea acudiron 200 e pico alumnos e alumnas, que foi increíble, increíble, super emocionante, sí, porque o noso grupo é aberto, quero dicir, non é só do colectivo LGBT, é para todo alumnado, de feito, que ten que ser para todo alumnado, non? E, bueno, teño, no, digamos que creamos un grupo, non? Son a coordinadora, e xa dixen antes, sete compas, heteroaliados e aliadas, que son maravillosos e maravillosas, e que sin eles e elas non podería traballar. Bueno, facendo todas as actividades que se nos ocurren, dinamizando todas as semanas as asambleas. Precisamente, gustaría me tirarche da lingua, ¿no? Con respecto a esto dos edades heteroaliados e aliadas, porque no clube de lectura hai non moito, eu saquei o debate, ¿no? De que eu cando coa miña compañeira, con María Vilariño, no meu centro Zeta, de querer, ¿no? Facer cousas, empezamos un pouco a debater entre os dous, pues bueno, ela sostiña que tiña que ser eu, ¿no? Que levase un pouco a voz cantante, e eu dicía que, bueno, que podíamos traballar os dous absolutamente en igualdade, e ela, claro, facía unha analogía, ¿no? Con o movemento feminista, e que se damos por aceptado que sempre o movemento feminista ten que ser unha muller que leve a voz cantante, pues que neste sentido, pues debería ser alguén do colectivo que, bueno, que pilotase. Entón, tiene este sentido, que opinas? ¿Debemos de ser, no, sempre que levemos la batuta, ou tranquilamente isto podemos traballar todos codo con codo? No, eu penso que é fundamental traballar codo con codo. A ver, se hai profesorado LGBT, pois eu pido, por favor, que se visibilice, ¿no? Por esto do referente, ¿no? Porque, bueno, sempre é mellor. Pero é certo que é algo que debemos tratar entre todos e todas. É dicir, o feminismo non é cousa de mulleres, é cousa da sociedade, ¿no? E eu podo loitar contra o racismo sin ser unha muller racializada. Entón, pois, isto igual, ¿no? Os dereitos, porque estos son dereitos fundamentais que veñen na Constitución. Entón, isto temos que defendelo entre toda a sociedade. E iso é que lle temos que transmitir ao alumnado, que estamos unidos e unidas, e que somos persoas que sentimos, que nos queremos, e xa está, e nada, non ten nada de malo, non? Entón, sí, por favor, necesitamos as nosas compañeras e compañeiros heteros para que colaboren nesto, porque é cousa de todos e todos. E xa che digo, eu non teño ningún problema, porque estamos aí oito, e moi ben, moi ben. Así que, por favor, heteroaliados e aliadas, metedevos nas redes, e non credes na rede, tratade a diversidade sexual nas vosas aulas, que adolescente que fun, volo pide, por favor, necesitamos tratar isto con normalidade. Bueno, pouca polémica lo imos ter entre ti máis eu. Así sí, que... correcto. Entón, agora, gustaríame que nos contases logo exactamente que o que facedes no seu vida guarda, exactamente que actividades realizades, aí sei que nos recreos facedes cousiñas, que máis nos podes contar? Sí, pois mira, todos os segundos recreos dos luns quedamos no salón de actos. Entón, vamos a ver, inicialmente, bueno, a primeira asamblea dinamicei na eu, non? Para darlles pé. Pero a idea é que falen elas e eles, non? Que conten as súas experiencias. De feito, pois hai un caso dun alumno trans que desde inicio de curso estános a contar semanalmente como vai o seu progreso, falar coas súas amistades, falar coa familia. Entón, claro, isto é para este alumno, non é como
como que lle empodera, non? E para o resto do alumnado, pois, é ver con normalidade esta situación. Pero bueno, fala moitos alumnos e alumnas que nos contan as súas experiencias. Ás veces son dúbidas, ás veces son situacións que ven e toman conciencia o mellor de cousas que antes non lle daban importancia, non? Pois unha agresión, un insulto, unha palabra que o mellor non vían como algo ofensivo e de repente danse conta e o comentan ali, non? E como dicía antes, a primeira asamblea acudiron pois 200 e pico persoas, agora estamos en 100, 120, 130, depende en a época do ano que estemos, non? Sí, moita xente, moita xente. Si estamos en exames, pois xa sabemos que baixa, pero sí, sí. E alucinante é que ven moitísimo, moitísimo alumnado de primeiro da ESO. E, claro, pois mellor, porque aí non teñen prexuízo ningún, é que son como seres puros. E aí, pois, antes de que xurdan eses prexuizos, non? E a verdade é que, bueno, estas asambleas, moi ben. Despois facemos actividades de conmemoración, de datas, non? Por exemplo, tamén tocamos o tema de igualdade, non? Entón facemos actividades o día 8M, fixemos o 25N. A intención era agora, pois foi o día da visibilidade lésbica, facer algo, pois témolo que facer desde a distancia, e o mes do orgullo facer cousas. Por exemplo, unha actividade que propuxo o alumnado foi facer cartas de experiencias. Entón, eran as propias alumnas e alumnos que contaban a súa experiencia persoal ou unha experiencia que ven doutra persoa. O tema é que, mayoritariamente, estas cartas eran en negativo, non? Situacións negativas. Entón, colgamos todas as cartas en dous taboleiros. Entón, todo alumnado do centro, estamos a falar que o Eusebio da Guarda ten 1.100 alumnos e alumnas. Entón, todo alumnado veu esas cartas, super impactante, non? Que toman conciencia de, wow, e hai xente que ten que pasar por isto, non? Sí, entón, bueno... Despois facemos outras cousas máis, pois obradoiros, fixemos un obradoiro de regueifa con Alba María, que Alba María do colectivo. Despois tratamos, por exemplo, o día de San Valentín, pois desmontamos o amor romántico, non? Entón, bueno, é que non sei, fixemos así en meses, en poucos meses fixemos un montón de cousas, non? Pero o alumnado está super implicado. Qué maravilla, jo. Sí, sí. Un exemplo para moitos. Sí, sí, sí. E despois, concretamente para o alumnado LGBT, pois creamos unha conta de correo electrónico por si se queren comunicar con nós. Entón facemos esa parte de un pouco de asesoramento, seguimento, apoio, non? Bueno, moitas veces polos corredores, non? Pois me collen, mi, tengo que hablar contigo, non? Entón me contan pois, o problema que teñen en concreto porque... Bueno, esta semana, a semana pasada, un alumno enviou-me unha mensaxe que por fin lle contara a súa nai que, bueno, contoulle a súa orientación sexual, non? E que, bueno, que foi super, que foi moi ben e que, pois, se non fora por min, non, que non o faría. Entón, eso, é que non sei, non podo describilo con palabras, non? Orgullosa que me sinto deste rapaz, non? E de que conseguira e que o resultado sexa positivo, non? Que na súa casa non pasou nada. Entón, bueno, a sociedade está preparada, non? Sí, sí, bueno. Encomiable, o labor que facemos. A mí dame moita rabia porque, claro, esto de poñer en acción o grupo no instituto en Zalaeta, pues claro, pillou no xusto que estábamos tramando que facer ahora a final de curso cando comezou todo esto da ventena do confinamento e, claro, quedamos sin poder facer nada este curso, entón, pues, quedará pa outro. E, claro, e xusto tamén, cando íamos a facer esta xuntanza do grupo de proximidade en Coruña e coñecernos un pouco máis e aprender todos máis de ver, non? Das experiencias sí. que xa estás traballando. Entón, quería che preguntar un pouco do futuro, non? De que está en riba da mesa, do futuro da rede, non? Tanto a nivel así local en Coruña como, bueno, xa a nivel galego. Bueno, pois o futuro, o que che comentaba, o futuro máis próximo é constituirnos xa en asociación, deste xeito un pouco repartir as tarefas, porque agora mayoritariamente o 90, non sei que che diría, 99% do traballo está a facelo a Naogea, entón hai que repartir ese traballo, e despois, unha vez constituídos, bueno, sí que seremos ese un pouco grupo de presión de cara á consellería e un pouco solicitar que a consellería, digamos que inspeccione máis si nos centros se está a tocar, ¿no? Esta temática, que é obligatoria.
Bueno, no tema Coruña, agora mesmo, no grupo de proximidade que comentas ti, porque a rede está... Bueno, nos, nas redes sociais dividímonos en grupos de proximidade para facer un maior, non sei, estar máis próximos e próximas, non? E de 230 persoas que ten a rede, 45 estamos aquí na Coruña. Coruña aí, arredores, a contornada, Arteixo, Oleiros, todo isto, non? De 22 centros. A intención é que canta máis xente mellor, claro, sí, para que todo o mundo se xa partícipe, ¿no? E pois eso, poder no momento que teñamos esta sexamos asociación, poder participar de axudas e subvencións para financiar esta formación tan necesaria para o profesorado. Vale, pois antes de dar paso logo a Alberto, gustaríame preguntarche por esta iniciativa, ¿no?, que temos para servir un pouco de apoio á rapazada que está confinada nas súas casas do colectivo, ¿no?, e mandarlle aí forzas para aguantar a veces situacións que non son o todo libres, ¿no?, que deberían ser. Podemos sí. Contar un pouco esta iniciativa e animar a convidar a xente a participar. Te refires á iniciativa da rede ou do clube de lectura da rede? Sí. Bueno, pois nada, como dixen antes, que canta máis xente apoyemos esta iniciativa, mellor, porque a diversidade sexual é algo que está aí, que é habitual, non algo estrano, entón temos que tratalo como normal que é. Entón, pido por favor ao profesorado LGBT que se visibilice e tamén ao resto de profesorado que traten esta diversidade, que non é necesario... facer uns obradoiros tremendos. Pódese tratar a diversidade, vou poñer un exemplo minúsculo, clube de ciencia do que participo. A miña compañeira Paula, que por certo tamén está no noso grupo de apoio de LGBT, propuxo o Día da Muller e da Nena na Ciencia facer un pasapalabra, non, un rosco de mulleres científicas. Entón, aparecía a descripción da muller, unha inicial, e esa inicial era a inicial do nome da científica. Entón, a parte de mulleres, eu lle dixen Paula, e non podíamos poñer aquí mulleres LGBT? E me dixo, ah, pois claro. E entón, estás tratando a diversidade dentro dunha actividade que a súa vez xa era de igualdade. Pero quero dicir, igual que metes isto aquí, pódelo meter no currículo como que iras, non? Entón, pido por favor ese esforzo, que non será tan esforzo, no momento que se naturalice vai salir natural, ¿no? E que se trate a diversidade, porque o alumnado necesita. E cando ven esa ventaniña que lles abrimos, ¿no?, entra aire fresco nas aulas, en nos corredores, y, bueno, pois estáse mellor, ¿no?, o ambiente mellor, así que por favor. E bueno, non sei si hai algún alumna ou alumno meu vendo neste momento isto, pero nada, agradecer a asistencia, que, bueno, que estou con eles e con elas, estou con vos, e nada máis, que gracias a Coiruña, gracias ás bibliotecas do Concello da Coruña e a xente que nos está vendo neste momento. Sí, pois pues eso, moitas gracias a todos. Pero eu quería che preguntar pola iniciativa esta que acababas de pasar polo grupo do dos vídeos e fotos. Vale, concretamente esa iniciativa. Sí, vale. Pois bueno, que se nos ocurriu que precisamente o alumnado LGBT neste momento, a ver, si teñen a sorte de estar nunha familia que, bueno, que acepta a situación sen problema, pois perfecto. Pero resulta que hai moito alumnado que non se atreve a dicilo na casa e que se o di, pois está escoitando, bueno, palabras un pouco duras, non? Entón, ocurriúsenos facer un vídeo un pouco motivacional e para dicirles que estamos aí, que non van a estar sós e soas, e entón esta iniciativa é para o profesorado, cunha canción dunha cantautora que é amiga miña, que se chama Esther Casanova, entón, coa letra da canción e frases motivadoras que se nos ocurran, pois queremos montar un vídeo, que a ver se o temos listo a semana que ven, para enviar pois aos nosos grupos de apoio LGBT e deste xeito facerles chegar os nosos mellores desexos, o noso apoio e o noso amor a este alumnado, que sinta que estamos aí con eles e con elas. Pois perfecto. Pois avisado está o mundo e vamos a hacer algo chuli. Pues muchísimas gracias, Noé, de verdad. A ti, Andrés. Pues bueno, entonces, si te parece, damos paso a Alberto. Correcto. Muy bien. Y seguimos con la parte. Gracias. Vale.
Veña, gracias a ti, gracias a todos y a todas por estar ahí. Vicos, chao. Pois entón, Odito, agora toca lle o turno a Alberto Roca. Alberto Roca é profesor de Lingua Española e Literatura no Instituto Neira Vilas, en Perillo, aquí no Concello de Oleiros. E, pois, a ver si o damos conectado a Xiña e teme que pedir el, cando poida, acceso e xa comezamos a segunda parte da entrevista, vale? Se tedes algunha pregunta que facer, pois se podes poñerme, eu intentarei mirar un pouco aquí o chat e bueno, se dou feito as dúas cousas a vez, pois un pouco rematar, pois podemos comentar algunha cousinha se eso, se me dan as neuronas para todo, vale? Pero bueno, a ver si Alberto consegue entrar na conta e doulle paso. A ver, vou mirar un segundo aquí que me estea todo en orde. Brais, estuve vendo a tua pregunta. Creo que quitando a película de Arnold Schwarzenegger, Homes embarazados... O bueno, as persoas que cambian de sexo, claro, non estaba caendo. Pero bueno, como que non son eu experto na materia, non me vou meter en berenxenais. Vale, está Alberto entrando. E agora lle damos paso. Perdade a tardanza, pero bueno, xa está. Ahora xa está. Aí vai. Sí, Diego, ahora imos tocar o asunto aquí co profesor de literatura. Benvido, Alberto. Hola, boas tardes. Escoitasme ben, todo en orde? Perfectamente, que tal me escoitades vos? Eu creo que ben, a ver se a xente concorda, pero bueno, ti como estás? Como le vas a confinamento? Moi ben, moi contento. Nora vos dous, especificamente a Noemí, claro. Sí, unha crack. Sí, un exemplo a seguir. Pois eu creo que podemos ir comenzando logo, tras este lapso. Entón, en primeiro lugar, Alberto, creación do grupo de apoio no Neira Vilas. Contanos como foi un pouco todo este proceso, como vos puxestes en marcha. Moi ben, pois nada, para os que nos estades vendo, eu ao final sou un profesor de lingua castelana e falo especificamente dentro dos grupos da rede ou do grande que é a rede dun instituto, non? Que é o Neira Vilas, que está en Perillo. Entón, nos temos a sorte de contar cun profesor que se chama Jorge Calle, que ao final, claro, eu, por exemplo, aprobei a oposición este ano. E hai outros participantes da rede que non estamos tan consolidados no centro, igual. Entón, foi o que un pouco veu que a legislación vixente ou iniciativas como as da rede, pois pues, estaban tendo lugar. Entón, pois pues, basicamente, cando tes unha persoa que che di, mira, vamos ir por ali, pois por que non? Seguir o liderazgo de este profesor que é excelente. En este caso montamos o grupo en xaneiro, a final de xaneiro. Que de feito un pouco como falabas ti en Zalaeta, non? Que constituído o centro, ou o grupo de traballo, perdón, esta situación tan chocante, pois claro, dinamita o que se podía ir facendo ou as actividades que podíamos ir facendo de forma presencial, pois aquí no confinamento xa é moito máis complicado, non? Pero bueno, aí estamos, inaugurando nosos 4 meses de vida. Bueno. Que pues tamén está ben eso. E como valoras isto? Que lle preguntaba un pouco, bueno, a saída laboral do armario, que como a valorades? Como profe, bueno, é que é moi curioso. Eu, de feito, claro, penso que a verdadeira normalidade sería non ter que dar explicacións a ninguén da miña vida, non? Me gustou casado, o que quera mirar o anel xa o ve, non? E xa está.
Pero tamén é certo que teño dúas amigas que son tamén, unha é orientadora e outra é profesora de infantil, e me dixeron, non, mira, aprobaste esa oposición, vas traballar na pública, tens que ser un referente. E nese sentido, un pouco como comentaba Noemí, eu creo que tamén hai unha serie de oportunidades que se lle pode dar ao alumnado e que ás veces ni siquiera somos conscientes, que é, por exemplo, na miña opinión, o privilexio da pública. A educación pública presenta unha realidade que é real, que é con alumnado con menos posibilidades económicas e con diversidade por todos os lados, no alumnado e no profesorado. Eu, nese caso, traballaba nun privado, por exemplo, e tiven cuidado, estuve 2 anos traballando ali, en Coruña, e tiven cuidado de sair do armario moi rápido, porque co profesorado. Pero, por exemplo, díxoseme que co alumnado que é absolutamente prohibido falar de temas escabrosos, non? Religión, LGTB. A ver, eu entendo que se hai unha cuota económica que les queran evitar ese tipo de cousas, pero claro, non sei se se pechou a... Escoitades, moi ben? Sí. Ah, genial. Non, nese sentido, pois, por exemplo, eu creo que sí, que como profesor da pública, o que decía Noemí, teño a seguridade laboral, e que logo, ademais, con respecto de normalizar os propios alumnos, eu que sei, eu estaba falando un día na tutoría, tiña unha alumna, comecei a chorar, empezamos a falar de algunas cuestións persoais, no medio da conversación, falando do problema real, me di, bueno, son bisexual, pero bueno, que me da igual, que familia o ten asumido, eu pensando, que guai, porque o foco do problema non é a túa identidade diversa, non? Pois é o que sexa. O sea, que sí que hai un camino moi grande percorrido, pero tamén é certo que ti non sabes ata que punto estás influindo ou impactando o alumnado. Eu creo que é moi importante a saída do armario. Noemí, animo a xente que saia, eu tamén o fago, por suposto. E no meu caso, vamos, tampouco teño claro quen sabe, quen non sabe. Quero dicir, como di Noemí, é unha cuestión do día a día, o que na clase na que dixen o meu marido, pois ella xente que foi un pouco lista xa dixo, igual Alberto é gay, porque, vamos, non? Pero sí, nese sentido, vamos, noso centro é moi pequeniño, creo que merece a pena que o ambiente sexa super seguro para o alumnado diferente. E atopases algún tipo de, bueno, de reticencia, de resistencia posta en marcha deste proxecto no voso centro? Pois a verdade é que non. A min sempre, tamén son profesor de valores éticos, a parte de castelán, sempre me gusta intentar manter un equilibrio que o que a familia quere ensinar e o que o currículo vixente ou os valores transversais que nos estamos traballando, hai que traballar, non? Nese sentido, sempre me imagino pues, como unha familia super tradicional que diga, uff, o profe gay o que sexa, non? Pero nese sentido é que ao final nos ampara a lei do 14 de abril de 2014 para a igualdade de trato e non discriminación, e como di Noemí, é que iso hai que facer, non? Se nos directamente nos anticipamos a se vai vir alguna situación de discusión ou conflito cunha familia, é que nos estamos cerrando nos antes de nada. Nese sentido, vamos, desde logo, co profesorado e co alumnado, absolutamente xenial. É como un paso máis adiante na defensa da normalidade, por suposto. Sí. Pero bueno, falo de igualdade LGTB, falo de racismo, falo de integración de alumnado estranxeiro, falo de moitísimas realidades que son diversas e que son reais, que hai que traballar. Pero bueno, no meu caso, ni na privada ni na pública topei ningún caso de homofobia, verdade. Así que moi ben. Podemos contar logo agora un pouco das estrategias que tedes no vosso centro? Que liñas de actuación tedes pensado seguir? Sí, por suposto. A ver, o que pasa é que, claro, tendo en conta que estamos falando da rede LGTB fundada por varias persoas, entre elas a Anogea ou de institutos que levan máis tempo, nos falamos dun caso, bueno, de 3 meses, non moi específico, pero bueno. Como ao final o objetivo é que nos leades os alumnos, que nos coñecedes, ou que outros profesores se animen, ao final, por exemplo, nos a través da biblioteca estamos intentando buscar que os propios alumnos recomenden obras culturais. Isto se quedou super, super no proxecto, porque, vamos, estamos agora todos na casa, non? Pero a idea sería, pois, intentar que a través do grupo LGTB do curso ou do instituto, por exemplo, que, por suposto, está aberto alumnado que non é heterosexual, e que, de feito, non teño ni idea de orientación sexual do alumnado, porque non lles pregunto, eu que sei. O que sei é que algúns deles, no día de hoxe somos 22 persoas no grupo, pois participan no grupo. O que me dixo que era gay, pois xenial, xa sei. O que non, pois a verdade é que non é relevante, non?
porque pode ser un aliado hetero, xa está. En ese caso, aí o que queremos nos intercambiar obras culturais que normalizan a cultura LGTB e, ademais, intentar que sexa o propio alumnado que está fora do armario o que teña un pouco o foco, ¿no? O que teña a voz cantante, porque son alumnos que igual dentro da heteronormatividade pues sinten que ninguén nos quere escoitar, que tampouco é fácil, ¿no? Entón, nese sentido, pues temos un tablón na entrada que está ao lado da secretaría. Entón, todas as familias, en canto entran no centro, ven a bandera gay e as recomendacións dos propios rapaces, tal. Pero, bueno, a idea é que eles como que lideren proxectos, ¿no? E outra actividade que temos, ou outro proxecto, que creo que ten moitas posibilidades para calquer instituto de España, en principio, sería buscar a forma de preparar unha listaxe de obras nas que haxe elementos LGTB. Eu quero dicir con iso que nos, por exemplo, eu como profe de valores, non chega, ademais de traballar unha data específica, tampouco é que eu diga o día, pois é o día da visibilidade lésbica. A ver, alguén quere falar desto? Pois eso ten que ser un plus. Non pode ser, falamos de LGTB o día de, o que se xa, orgullo, o día salía do armario, o día da visibilidade trans, o que se xa, non? Entón, nese caso, eu, o que estamos pensando, é facer unha lista de obras para que calquera profesor poda traballar. Por exemplo, se ti queres traballar a Primeira Guerra Mundial, pois igual, en vez de traballar o libro de texto únicamente, podes poñer unha novela. E igual na túa novela pode haber un protagonista LGTB. E que ademais non fai falla que se morra, que se suicide, que se contaxe de VIH. O sea, quero dicir que creo que culturalmente xa temos agora moitísimas obras nas que elexir e que teñen que pasar a ser parte de todas as asignaturas a todos os niveis. Así que a ver se non sai. O da lista leva moitísimo traballo, porque para poder recomendar obras hai nos que vixilar, ¿no? Que lle chaman curación a eso, que mirar a obra, a ver se é adecuada, para que idade. Entón, eso leva moitísimo tempo. É unha miña web, por exemplo, teño unha sección en albertoroca.es específica para recomendacións de libros, pero que comecei hai 3 semanas, porque claro, é que todo isto é moito traballo de fondo, ¿no? Pero bueno, estou convencido de que a largo plazo vamos ter moitísimos recursos a base de compartir entre o profesorado. E podes nos contar logo como consideras ti, non, o papel que desempeña a literatura como ferramenta para tratar o para traballar, non, a diversidade? Que guai esa pregunta. Pois mira, a verdade é que é de feito vos como club de lectura, por suposto, é que eu sinto como que hai determinados colectivos ou asociacións que son referente, non? Eu creo que o máis importante cando unha persoa vai crecendo é o que chaman o cambio de paradigma, non? Tín crees nunha especie de mundo establecido e cando ti sites algo que non encaixa con eso, de repente tes problemas moi gordos, porque non sabes se vas ter un rechazo nas amizades, na familia, que é unha cosa moi forte. Entón, a literatura eu creo que presenta como se fosen películas ou mesmo, non? Outras realidades. Por exemplo, no cole, os alumnos de galego leen un libro que se chama Senlleiras, de Antía Yáñez, pois nese libro estáse falando de acción narrativa que toque, pero tamén aparece feminismo, aparece maltrato, non sei, creo que hai moitas obras que presentan outra familia, unha relación cun pai que escoita, que é tolerante. Entón, independentemente de que nos, as persoas LGTB, teñamos ese referente ou non no noso entorno, ao final a literatura incorpora na túa cabeza, programa, experiencias como se as vivises ti, non? Entón, creo que é fundamental para traballar a diversidade. E, novamente, LGTB ou calquer outra cousa. Que, por exemplo, co tema de religión, pois hai moitísimas cousas que hai que aprender de outras culturas, como son as religións de Asia, ou que cosas ten o Islam que son positivas, que non por banda podes discriminar e pechar a milleiros de persoas ou millóns de persoas ao mesmo tempo, non? Nese sentido, gústame que se pinten outros cambios de paradigma na literatura, sí. Tedes algunha estrategia específica dentro do ámbito da biblioteca, do vosso instituto? Pois mira, a verdade é que na biblioteca temos unha señora que é espectacularmente boa. Bueno, digo señora, igual é máis nova que a mín, que se chama Mercedes López Mayán, que tamén ten a plaza definitiva, non? Así que Jorge como impulsor do grupo e Mercedes como organizadora da biblioteca son, na miña opinión, no meu instituto referentes porque son os que os seguro se van quedar, non? Ela, por exemplo, adscribiu a nosa biblioteca a un grupo
Bueno, perdón, vou non explicar de outra forma. Creou un grupo de voluntarios de biblioteca. Eles teñen, o sea, a súa tarxeta, entón entran na biblioteca, poñen a tarxeta, o sea que é unha cousa que tamén lles reforza, socializan desa forma, a verdade é que o fan espectacularmente ben. E aí, a gracia que ten a biblioteca dos centros é que é un entorno que, claro, sempre hai equipo de biblioteca nos recreos, entón é un entorno controlado ou seguro. Institutos, por exemplo, onde en ocasións determinados deportes sexan agresivos, no patio, a biblioteca é un entorno que sempre ten un profesor de guardia. O patio tamén, pero no patio non se escoita o que se está dicendo. O que di maricón, pois aí queda audito e ninguén se enterou. Pero na biblioteca, que non se pode falar ou non se pode falar en voz alta, é máis fácil que exista un comportamento máis moderado, non? Entón, nese instituto, o sea, no nos instituto, o grupo de voluntariado, está funcionando espectacular, é meritazo de Mercedes López Mayán. Tamén organizamos actividades lúdicas, por exemplo, profesora de galego que se chama Patricia Varela e que anda por aquí, se non me equivoco, organizou un torneo de xadrez. Entón, aí o que importa simplemente é que haxa actividades culturais para que haxa interaccións culturais tamén, que somos un instituto, que non fai falla que se xa todo aí, eu que sei, pois andar correndo polos patios, non? Ainda que a actividade física este xenial. E logo, unha cousa que tiñamos en mente, que están facendo os profesores, ou mellor, de forma máis individual, pero que como instituto que usaiba nos está coordinando, é o club de lectura. Nos, por exemplo, vendo clubes como vostro, como vos, o Coiruña, que son versións estables, que son serias, que estáis na rede de bibliotecas municipais de Coruña, que traballades con calendario ou que texa un repertorio de un mogollón de obras LGTB, pois claro, poder facer eso no instituto sería super guai. Non especificamente, pero claro, para iso teria que estar feita esa lista de obras LGTB, que bueno, non levo días correccións como para ir podendo facer esa, non? Así que nada, eu síntome moi emocionado, creo que estamos empezando e creo que a través da biblioteca se vai proporcionar un espacio seguro e cultural, que eso é moi interesante, na miña opinión. E entón, para rematarmos, poderíasnos recomendar algún libro para a xente máis, para os nenos, non? Para nenos, pero tamén para as xentes que traten a temática do colectivo? Sí, por suposto. Bueno, por suposto, vaya por diante que hai xente, sobre todo en YouTube, en Twitter, facendo un traballo de visibilización da cultura LGTB que é espectacular, non? Entón, dame un pouco de vergonza porque eu non son desas persoas, non? Eu estou todavía co síndrome do opositor, que non me creo que aprobara por fin a oposición, e que xa podo ler, xa podo ter ocio, que é guai. Bueno, eu estaba pensando que eu, por exemplo, como adulto, en narrativa coñezo pouco, pero os ensaios ou as biografías son un tipo de obra que a mí me interesa moito. Eu, por exemplo, seleccionei este libro que se chama Orgullo, 50 héroes, 5 décadas de lucha LGTB, que ten ilustracións de Josema Busto. Pois entón, por unha persoa que quere pensar que referencias culturais ten España ou ten Galicia, pois temos especificamente, pois mira, está Almodóvar, Carlos Berlanga, Freddie Mercury, RuPaul, sabes? Entón, creo que este tipo de libros, ao visibilizar basado en ilustracións, por exemplo, aquí está Ellen DeGeneres, pois son máis accesibles, non? É un pouco un punto de partida para que el alumno que diga, vale, eu non son LGTB, pero dame igual, porque sí que teño X amigo que é trans, pois quero aprender, pois tío, mogollón de informacións deste tipo que tedes. Tamén, por exemplo, biografías de superautores, as biografías de este tipo de músicos, por exemplo, Bowie, tamén tenden un formato fotográfico ilustrativo. Pois veña, pilla calquera biografía e xa está. E despois, tamén para adultos, creo, ou para igual rapazada a partir de terceiro da ESO, a mí neste autor gusta moitísimo. Claro, a cámara está xirada, non le des ben. Chámase sí. Gabriel J. Martín. Ten tamén un canal de YouTube. Estámolo. Xa coñecedes? Sí. Xa traballastes. Bueno, que sí. Este señor é espectacular. Unha persona absolutamente cero combativa e ao mesmo tempo moi forte. Entón, creo que un exemplo. Falar de forma positiva, falar de forma non violenta, pero falar con autoridade. ¿No? De feito, él dedícase como psicólogo a axudar a xente que ten homofobia interiorizada e que non é capaz de superar a identidade que ten, ¿no? Neste caso. Quírete mucho, maricón, o nome do libro, porque é a frase coa que remata cada capítulo. Entón, eso, por exemplo, como ensaio, creo que Quírete mucho, maricón, vos podría gustar moitísimo. Como narrativa infantil, hai moitísimas cousas. A mí, pareceme
icónico un conto que se chama Con tango somos tres, e que recolle a historia real duns pingüinos do zoo de Central Park en Nova York, que estaban incubando por turnos unha pedra. Entón os cuidadores dixeron, aquí igual estes pingüinos sentan arriba da perra da pedra por alguna razón, ¿no? E deronse conta de que estaban intentando ter un comportamento. Eu tampouco sei se é adecuado, non son biólogo, falar de homosexualidade na natureza, porque sí que estaba claro era que o comportamento que tiñan estes pingüinos era de querer incubar. Deronlles un ovo e tiveron un pingüiniño. Entón, é unha versión un pouco embellecida, non? Por moitos autores, Justin Richardson e outros, sobre esta historia real. Regalei a unha amiga de Madrid que ten uns fillos moi pequenos e que ten un irmán que é gay. Entón, creo que ao final os meus sobrinhos, os sobrinhos do mundo entero, agora que teñen acceso a estes libros infantiles que son LGTB, vamos, e que van chegar cunha normalización que non podemos ni imaginar os adultos. De narrativa juvenil, xa falei de Senlleiras, hai un libro que está tendo moitísimo éxito que se chama Mamá Quiero Ser Ziggy Stardust, que de feito fala sobre Bowie, claro, e sobre a identidade non heteroconformante, non? Máis andróxina e tal. E hai unha novela gráfica moi guai que se chama Fun Home, de Alison Bechdel. É unha novela gráfica. Lémolo, no, no, no. Gráfica, non? Léstela tamén. Sí, sí, estivemos con ela esta temporada. Moi, moi guai. Que guai. Estaba xa en feitos reales, non? É autobiográfica. Sí, sí, sí. Pois pues bueno, aí o que fai a autora é falar como ela, ao tempo que iba saindo do armario como lesbiana, o seu pai recoñeceu que él era gay e como foi integrándose como gay adulto con fillos, non? Bastante guai. E logo, pues, por último, xa remato, perdón. Como, perdón? Pero si te pasarías co spoiler, pero bueno, recomendaba la lectura. Perdón. Neno, se me está desviando, non se fai spoiler. E logo no último, a mí me gusta moitísimo Twitter, a verdade é que eu estou empezando, porque, bueno, neste tipo de cousas de redes sociais hai moitísimo por aprender, ¿no? Nando López é un autor que eu creo que é un referente a nivel nacional. Específicamente ten esta obra de teatro, que aparte é moi difícil encontrar teatro atractivo para rapaces, isto podría valer para o primeiro ou segundo de eso, que se chama La foto de los 10.000 me gusta, que é moi interesante tamén, sobre un rapaz que transparente. Non vos vou facer spoil, vale? E, bueno, específicamente, pues, eso, son referentes, autores, La edad de la ira, Nadie nos oye, libros que falen sobre crecemento, eu que sei, adolescencia, e que é moi difícil ser adolescente. Adolescente LGTB, pues, xa, é outra cousa, pero, vamos, inmigrante, muller nunha familia machista, e que é moito traballo que temos que facer. Nese sentido, a min, vamos, eu desde logo non coñecía o vosso grupo de lectura, se saco o tempo que quero pertencer, porque hai que abrir aquí as xaneliñas un pouco. Sí, pois, nese sentido. Quedas, vamos, cos brazos abertos, es de biotito. Muy bien. Cotízanse moitas prazas, eso é verdade, a min costoume entrar, tuve que esperar uns meses, pero bueno, creo que sae en setembro para apuntarse, así que bueno, todo o mundo. Ay, pues mira, sí, xa sabemos todos os que estamos aquí, genial. Moi, moi recomendable, e vaya que o fague en moitos máis sitios de Galicia e de España, porque unha experiencia moi, moi enriquecedora, verdade? Sí, eu creo que aí, por lo menos, non sei se existe, non no atopo, creo que para os institutos sería preciso ese listado de obras, a ver, a nosa rede, por exemplo, Rede Educativa de Apoio LGTBIQ, ten o Drive, o que falaba Noemí, que ao final son recursos super, super ben traballados e ordenados. Nos, de feito, estamos linkados na web da Xunta, en edu.xunta. Entón, ojalá, ainda que sexa que teñamos que facernos, ou Ana, que é unha diosa do traballo e que non para, non sei como durme Ana, pois sí que sería moi importante, eu creo, que face unha boa lista de obras que non xa temos, por exemplo, de forma interna, pero que poden consultar todas as materias. Que se o profesor de plástica quere facer os traballos coa bandera gay, pois que o faiga aí do lado, a bandera trans, e que hai moito traballo que hai que facer. Pero, bueno, a comunidade educativa, eu creo que nos profesores somos moi xenerosos. Hai moitísimo material online, e seguro que se vai conseguir esa lista enorme de materias para compartir, que é do que vai todo. Sí, sí, pois espero que consigamos entre todos, interdisciplinarmente, que fagamos deste un mundo mellor. Moitísimas gracias por estas super recomendacións.
Tedes que perdoar que non sabía que isto iba a despedirnos. Así que a ver se volve Alberto e xa nos despedimos brevemente e xa está. Moi ben. Que xusto, xusto no momento culme de despedida, isto chega agora e xa nos bota. Como ten que ser, que a narración ten que ter un punto de xiro aí ao final, pois aí estamos. Estaba discómodos, que... pois mirade, agora rematou. Ala. Así Pero bueno, por lo menos unha despedida non tan abrupta, ¿no? Expresar esa nosa gratitude a ti por todas estas recomendacións, por este ratiño de cháchara tan tan guai y nada, sobre todo eu quería decir que gracias o Coiruña Club por aportarnos, non por darnos esta oportunidade, tamén para dar a coñecer a rede educativa y nada, que me encantou participar aquí contigo neste ratiño. Igualmente, moitísimas gracias, e ademais ainda por riba nos estamos empezando, pois gracias a todos os que son de referentes de cultura e de diversidade, que é do que vai isto ao final. Sí, exactamente. Todo gracias a persoas como Ana, como Noemí, persoas que están facendo tanto, tanto ben a tanta rapazada, moitísimas gracias. E bueno, e sobre todo esos os espectadores, ¿no? Moi ben. Ai, sí, efectivamente. Tamén se hai algún alumno por aquí ou compañeiro que se anime, no meu caso eu necesitei que me animaran a sair do armario, pois así utilizo este momento para animar sobre todo o profesorado a que sexa un referente público, que creo que é moi importante, sí. Pois con esas palabras logo deixámolo. Moitísimas gracias a todos, vale? Igualmente, gracias a todos. Un saúdo. Chao. Chao.